Teresa, viniste por la prensa habitual a centrarse en el día siguiente. Marcantes ahí. Compañero diputado, no concello de Moaña, o que obliga por ter unha incompatibilidade. Nos o que queremos é, en primeiro lugar, unirnos como é natural ás condenas deste atentado, un atentado que lóxicamente non vai a mover ningún ápice o que son as nosas conviccións e as nosas formas de actuar en política, que condenamos enérxicamente por ser un atentado contra a democracia, ou igual que sufriron outras forzas políticas ou sindicais no pasado recente tamén en Galicia, e agradecer as condenas e a solidaridade amosada polos grupos socialista e nacionalista, así como polo recién proclamado alcalde de Ordes. E, finalmente, pois decir, como dicía ao principio, que estamos cos compañeiros do Partido Popular de Ordes, e que nun sistema democrático este tipo de actuacións son doblemente inútiles. Primeiro, porque non consiguen o obxectivo de amedrentar as persoas ás que van dirixidos, e segundo, porque en ningún caso o sistema democrático vai acceder á chantaxe da violencia. Xunto con esa lei, tamén imos a discutir, neste caso, para a súa admisión a trámite pola Cámara, dado que hai enmendas á totalidade, o proxecto de lei de mobilidade de terras, que é un proxecto que pretende dinamizar o agro galego, que contén numerosas novedades, como deliminar o dereito de tanteo e retracto que podía frustrar calquera operación de compra-venda entre particulares, ampliando tamén a actuación do Banco de Terras a todas as parcelas que teñen vocación agraria, de xeito que pode actuar sobre predios que teñen unha clara orientación de uso agrario para a conservación da natureza e do patrimonio histórico ou a ordenación de fincas forestais. Tamén prevé un novo marco relacional co Estado para posibilitar o aproveitamento de moitas hectáreas e fincas que teñen en Galicia propietarios descoñecidos, e, asimesmo, tamén se van ampliar as funcións do Banco de Terras para impulsar a incorporación por parte de propietarios establecendo estímulos, non?